Bueno, moitísimas grazas. Bo día, dende aquí, dende Muxía. Moitísimas grazas a Sandra, nosa tenente de alcalde aquí no Concello de Muxía, e a todos os nosos compañeiros da Costa da Morte do Partido Popular e, sobre todo, aos representantes do sector. Os representantes do sector cos que sempre estamos. O Partido Popular, as súas siglas o din, somos o Partido da Pesca e seguiremos sendo o Partido da Pesca porque nunca imos deixar tirados aos nosos mariñeiros, aos nosos pescadores, a todo o sector mar e industria, e hoxe vimos aquí a, unha vez máis, estar con eles nun momento, bueno, pois no que vimos como outros partidos, como o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, mostraban a súa incoherencia e o seu oportunismo. A incoherencia do Partido Socialista, que está única e exclusivamente pendente dos seus casos de corrupción, e para eles a pesca non é unha prioridade, e o Bloque Nacionalista Galego, que tamén manifestou un oportunismo absolutamente deleznable, porque vimos como están gobernando en algúns sitios donde non defenden a pesca, pero tamén vimos en Europa como forman parte do grupo dos verdes, donde votaron en contra da pesca e, concretamente, a favor de que se eliminase a pesca de arrastre. E agora poñense detrás dunha pancarta na que se manifesta o noso sector, gracias á presión do sector sobre todo, pero tamén á presión do Partido Popular de Galicia, cando lle pedimos ao Goberno de España que rectificase e flexibilizase esas demandas que facía o sector respecto ao regulamento da pesca. Unha flexibilización que vimos que era posible porque nada máis reunirse co secretario de Pesca deron marcha atrás na decisión que habían tomado con respecto ao regulamento, con respecto ás horas que tiñan que trasladar o sector do mar as súas capturas, así como o peso da súa o kilo cero, non? Que falábamos aquí co patrón, por tanto era unha cuestión de vontade política, non era unha cuestión que establecese o regulamento de Europa. Ben, nós seguiremos defendendo o sector de mar con coherencia e con determinación. E tamén quixera decir que somos o partido do rural. Onte votouse en Europa o Bloque Nacionalista Galego, co seu voto non conseguiu bloquear o acordo do Mercosur, sino todo o contrario. O que fixo foi abrir a porta a que se pudese aplicar de xeito provisional e inmediato o acordo do Mercosur, eso sí, sin o regulamento das cláusulas de salvaguarda. E o Partido Popular non imos a consentir que se aplique o acordo de Mercosur sin ter en conta as cláusulas de salvaguarda que defenden os nosos gandeiros e que garantizan que o noso sector agrogandeiro siga defendendo con garantías a súa actividade económica.